Despois de xuntar máis de 450 asinaturas contra o composteiro comunitario de Eduardo Pondal, os veciños desta zona hoxe atopáronse con que o goberno local amplía este sistema de recollida de residuos orgánicos tanto nesta zona como en Ponte Boleira. E para amosar o seu malestar, manifestáronse ambas as dúas zonas ao longo de 2 horas desta mañá. Por isto é unha resposta un pouco á falta de atención que nos presta esta alcaldía, porque xa levamos máis de 450 firmas xuntadas para que se pare isto, e non fan caso. Eles arrancaron isto ca disculpa de que tiñan 40 firmas a favor, pero non paran con, 40, con máis de 450 en contra. Pois é este regalo que nos están haciendo e parece ser que un tercero máis que nos van a poner. Hombre, se isto é unha democracia, unha resposta democrática dun ayuntamiento e dunha corporación municipal que se supone que tiene que ser a administración máis cercana á ciudadanía, y la que se tiene que hacer cargo de las quejas o descontento de los vecinos, no es la respuesta. Uns veciños que queren deixar ben claro e que insisten en que non pertencen nin teñen nada que ver con ningún partido político. Reiteramos una vez más, ya no sé cuántas veces lo dijimos, que no pertenecemos a ningún partido, no estamos afiliados a nada, somos simplemente unos vecinos que nos hemos encontrado con este problema de la noche a la mañana, sin ningún tipo de aviso, de una forma soterrada, y como se está acostumbrado a hacer esta corporación, ¿entiende?, con una imposición absoluta. Y nos hemos juntado de una forma desinteresada y solamente con este frente para hacer esto. Que non pertenecemos a ningún partido político. De feito, ni nos conocíamos a maior parte da xente que nos xuntamos onte. Non nos conocíamos, somos veciños de edificios cercanos, pero non nos conocíamos. Pero eles, para defenderse, sí din que estamos movidos por partido de oposición, pero é mentira. Estes veciños teñen claro que non están en contra do compost deste sistema, pero sí dos composteiros comunitarios. O que sepa o que en composteiro sabe que isto é algo inherente a eles. Non hai maneira de solucionálo. Poden paliar o cheiro botando produtos químicos, que é o que teñen pensado facer, co cual o tema ecolóxico xa non entendemos onde está. Aquí non hai contenedores para reciclaxe de pilas, non hai contenedores para reciclaxe de aceites queimados de casa, e, sin embargo, si queren reciclar, pois 4 mondas de patacas e 3 de naranxas. Ese é o tipo de pseudo ecoloxismo que queren facer aquí. E a mensaxe que lle quixeron enviar o goberno local esta mañá foi clara e concisa. Eu, como veciña do Paxariñal, invito a doña Carme da Silva, invitaina polo Facebook e invito a personalmente a que se pase comigo polos composteiros que hai instalados, que tamén falan deles, e a ver se aguantan o cheiro, o pé do composteiro. E os bichos, e abran a tapa, e miren o que hai. Eso vai pasar aquí. E o que facemos que vamos a contratar moitísima xente, 1.400 euros de sueldo a cada persona, e inda que saia máis caro do que temos, non importa, porque o alcalde empeñouse en que isto é o mellor para nós. Señor alcalde, viaxe por outros países, porque creo que está viaxando polos países equivocados. Os composteiros comunitarios seguirán dando de que falar, xa que estes veciños continuarán loitando para que estes centros sexan eliminados destas zonas da cidade.